a Coruña non hubo tiros, non hubo nada, todo ben. Pero, porque Franco era moi amigo de Hitler, porque os avións de Hitler pasaban polo noso terreno do cielo, por mediación de Franco, e nós non nos tocou nada, nos tocou a ración de 10 anos. E despois, que vos vou contar eu da guerra? De teus irmáns, mamá, de teus irmáns, entra aí. Me queres preguntar, por exemplo, vou empezar con Argimiro. Argimiro marcharon daqui da Coruña 7 barcos cargados de os que escapaban da guerra, que non querían ir a luchar por Franco, que eran de izquierdas, e marchaban hacia Gijón. Pero, bueno, o barco non chegou a Gijón, chegou a Bilbao. O meu irmán, polo visto, chegou a Bilbao, e ali xe, hubo tiros, hubo todo. A meu irmán Argimiro colleron prisionero en Bilbao. E o meteron en Burgos, no campo de concentración Aranda de Duero. Un campo de concentración que había ali. Había moitísimo, un lote de presos de izquierdas. Meu irmán era un chaval, 24 anos tendría, como todos. Bueno, despois meu irmán nos contou que el, ao ano, nós non sabíamos nada, creímos que meu irmán estaba morto. E nos ven unha carta e unha foto. E ve o meu irmán e dice, soy Argimiro, na foto. E, bueno, xa nos contou unha foto que estaba en Burgos, e escribíamos, e lle mandábamos sempre setiñas, lle mandaba a miña nai, que era cigarrera, bueno, na carta. Pero dormían no suelo, en pleno inverno. Ali colleran, plantaban algún día trigo, e o trigo cando se colle queda a espiña moi dura. E ali os deitaron, dormían de noite no inverno, tapadiños cun trapo de manta, e ali... E todos os días fusilaban 50 homes de noite. A quen lle tocara. Entraban nas celdas, fulano, citrano, 50, fuera, mortos. E todos, claro, cando entraban a ver a quen lle toca. E meu irmán tuvo a suerte que os 50 últimos que iban a fusilar os indultaron. E meu irmán lle tocou o indulto. E xa nos escribeu unha carta dicindo, mamá, estou indultado, tal, me voy pa Coruña, me llevan a Coruña, me van a hacer bueno... Consello de guerra. Bueno, y ya tal. Lo trajeron pa Coruña y le hicieron un juicio, pero un juicio a la manera de ellos. Tú van a un juicio, ti eres ti, e non fales, e ti non contento que xa está. Outra pena de morte, será o meu irmán, unha en Aranda del Duero e aquí, pena de muerte, sin máis nada. Bueno, meu irmán, pobrinho, manda unha carta a casa, mamá xa non o deixaban comunicar, estaba incomunicado. Empeza con Fernando tamén. Bueno, despois. Bueno, todo isto foi Argimiro, o máis novo. Talá un ano, ca pena de morte, lle tocara hoxe porque todos os días se acaban. Eu levaba a comida á cárcel de meu irmán, e vía salir unha caixa con casqueiros que vía o morto dentro, e o morto levábano a enterrar ao cementerio, o dos comuns, que nos católicos non, bueno. E os víamos todas as que estábamos ali. E mira que sinvergüenzas eran que nos levaban a comida, tiña que estar a un en punto o cesto da comida, e che daban o outro do día anterior. E para darse outro sitio, collían o da comida, e mira que malos eran, con frío, no verano con sol que te queimabas, no inverno con frío que tiritabas porque non tiñas abrigos, non tiñas nada. Bueno, ali esperando polo cesto. Se collían, se chegabas un minuto máis tarde, cerraban a taquilla e xa non che collían a comida do preso. Meu irmán, e despois nos facían estar ao mellor desde a 1 da tarde hasta as 3 ou 4 da tarde ali na porta, morrendo co frío ou queimaos co sol, na cárcel, esperando polo cesto do día anterior, para levarlle a comida cas potes. Bueno, despois foi a Merced, que é a patrona da cárcel, e houve outro indulto.
Indultaron ao meu irmán, tuvo suerte, sin máis nada. E bueno, cando indultaron, claro, 30 anos de cárcel. Pero bueno, despois saliron antes porque hubo unha amnistía, tu medalla, bueno. E así íbamos a comunicar con el os días da comunicación. A comunicación era dai a que, polo medio, un guardia desos que teñen da cárcel. Mamá, pasa Fernando, muller. Bueno, vou con Fernando. Cantos anos Fernando, Cantos anos tiña usted? o do Portiño. Cantos anos tiñas ti cando foi Cando todo ia isto? ao cárcel? Yo tenía 12. Cuando empezó la guerra tenía 11. Y cuando fue lo de mi hermano Fernando y lo de Argemiro, que los que marcharon por La Coruña no dilataron nada y todos llegaron a sus puertos. Después fueron a la guerra y los cogieron prisioneros. E deron os presos. Pero Fernando no, Fernando un chivatazo. Creo que iban 5 barcos de aquí del Portiño, con gente joven. Ahora vaimos a falar sobre a fuga que foi abortada polo Portiño, polo Monte San Pedro. Entonces aí sí que falaremos... E xa se sentían a Sana Silva, a Falange, policía, a Guardia Civil, os militares, todo o Portiño rodeado. Quer dicirse que se tiraron moitos a nado e moitos quedaron afogados, porque moitos non eran gallegos que marchaban, pero eses xa desapareceron. E os que colleron prisioneros que un tiña 18 anos, eses xa foron ao tirillo mañá. Pola mañá xa pim pam pum no campo da rata, xa non había xuicio, non había nada. Xa os mataban porque querían eles, por querer escapar de España. E meu irmán sabía nadar, se tirou ao mar, e sabía nadar, e levaba unhas botas por aquí, pero como era listo, sabía nadar, era da Silva, e tiña que ser listo. E quitou as botas, e se botou a nadar. E nadou, pero un trayecto non se podo dicir, porque o Portiño é grande, do medio do mar, facendo baixuras, escondéndose na agua, arriba ao monte, o monte que dá ben, será a Silva, comeata, é todo toxos e espiñas. E ao quitar as botas iba descalzo. Chegou a casa, cheio de espiñas os pés, e chega e peta na porta. Eu estaba dormindo con miña cuñada, porque a miña cuñada xa debía de saber algo, e lle dixo a miña nai: Elvira, deixa dormir a nena comigo. E logo, non, é que Fernando non sei onde ten que ir. Bueno, non lle dixo a onde iba. E me deixou. Eu estaba, e dice, chama a porta, ta, ta, ta. E miña cuñada temblando. Eu desperta, todo isto o vivín eu. Ta, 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 ta. E daquela volvo a chamar e dice, Choncha, abre que son Fernando. Do patio, porque atravesou o monte, entrou polo patio da casa, que non se teñen o patio. Entrou e dice, a nena dorme a nena? Sí, podes falar que dorme. E lle contou, dice, nos colleron, bueno, todo aí horrible foi, os colleron a todos. Da Silva levaron a 2 rapaciños, 2 ou 3, de 20 anos, outro de 18, o sea que un lastre. E meu irmán dice, Chonchiña, axúdame a quitar as espiñas, levaba os pés cheos de espiñas e toxos. E todiña a noite eu desperte, oíndolles falar e todo, quitando as espiñas os outros pés. Pero eu despois me debín quedar dormida, que xa non sentí marchar a meu irmán. E miña cuñada non dixo nada na casa de meus pais, ni nada, non quería perjudicarnos, levaron a meu irmán para San Andrés, a calle dos Picos, nunha gradilla. Na calle dos Picos vivía o primo de miña cuñada. E era solteiro, era xerepe, como non tiña tal, o meteu ali. Che digo, pero ali entraba moita xente, porque o xerepa era moi bon electricista, e arreglaba as planchas, e arreglaba os hornillos, e un entraba, outro salía. E meu irmán, debaixo dunha jabonera, sentadiño no vertedereiro ali, todo o día, sentado, meu irmán Fernando. Estuve así, e non sin saber, crendo que había morto. Non sabíamos nada dele, Choncha calada, bueno. Talá un ano e pico, nós xa crendo que o meu irmán Fernando morrera, ben pa casa, pero non o sabíamos, quixo ele. Dice, mamá,
se non marcho, iso despois o falaron na casa, non? Se non marcho daqui desta jabonera, me morro. Carbonera. Tuberculoso, non tiña tuberculosis ainda, pero estaba, bueno, e veu por falleu noso, a nosa casa é grande, e vivemos. Vivían no número 19 da Silva. Oh, pero che vou contar que e veu para a casa e cando veu para a casa no Falleu tiñamos unha habitación no medio e cando viña alguén ao Falleu, porque na miña casa entraban amigos se escondía detrás da habitación, porque a habitación tiña un curruncho detrás, pero un día subíamos por mazás que meu pai traía de San Pedro de Nós. Mamá, non expliques tanto, E íbamos para a escola. A escola nos andábamos despois frente á Plaza de Lugo, ao lado da iglesia, aí en Juana de Vega. Non era... Sí, a frente á Plaza de Lugo. Na escola... Mamá, e onde nos... Bueno, rollo, mujer. espera que eu daquela se non problema. Sí. E resulta que... Subíchense a polas manzás. Eu tiña, miña irmán lle levaba eu 5 anos. Era da miña, pero íbamos á mesma escola, eu estaba arriba e ele estaba abaixo. Subo arriba e un día vin escapar un pé. E eu dixen a miña nai, mamá, arriba eu vi un home non, escapaba un pé para atrás da habitación. Eu, que va, muller, bueno, pero outro día vou vir polas mazas, pero o meu irmán, cando lle dixen a miña nai, dice, se me plantou diante, tiña o peliño largo por aquí, a cariña, bueno, e me dice, hola, hola, eu estou na escaleira, sabes quen son? Sí, e quen son? Fernando. E que tens que facer? Non dicir nada que estás na casa, que nos matan a todos. E a nena, nada, xe un novo que va, baixei, fomos para a escolía, íbamos con a maza na man, todo, bueno, por diante do cuartel da Guardia Civil. Pero antes de chegar no Venturrillo, eu xa llevo contando a miña irmán, porque non tiñamos ningún secreto. Ela máis eu, nada, pero faladinho, bueno, pero, Viritinha, sabes a quen? A Fernando, lle contei. E dice, non digas nada, que se lo dices os matan a todos, a papá. Ya non sei, non digo nada. A la vez o meu irmán Alejandro, que me levaba a min 3 anos. Maruja, tete. Eu xa me asustei, oi, meu irmán, aí ven, xa me chivei. A la ven aquí. A ver, que queres? A quen biche arriba? A nadie, non diga a nadie. A quen biche? Bueno, pois viño Fernando, pero me dixo que non dixera nada. Eu dixeche a nena, non lle dixe nada a nena. Como lle iba a dicir a nena tal? Bueno, pois cala, cada boquinha que sabes o que pasa, nada. Que te dixo? Isto, bueno, chegamos ao cuartel, nós tiñamos que pasar pola Plaza de Toros, polo cuartel da Guardia Civil. E nós sempre íbamos, pero ese día polo carallo. Ese día chegamos, arriba España, 2 guardias civiles na porta, un 3, arriba España, todos os días, pagamos, arriba España, todos os días. E meu irmán, despois, veu un mando de Franco, xa a guerra terminada e tal, que aquel que fora prófugo cando a guerra, e non fora ao servicio militar, que podía presentarse. O meu irmán Argemiro seguía preso en Aranda del Duero, que tuvo 8 anos. Bueno, despois ainda volveu, porque quixo. Bueno, que se presentara a facer o servicio militar, que non lle pasaría nada. E meu irmán, mira que aburridinho debía de estar escondido, que dixo, mamá, me vou a presentar. Foi o primeiro, viña na Voz de Galicia e todo. Ai, non te vai, non, Fernandinho. Sí, eu estou aburrido. Se me matan, que me maten, pero eu me vou presentar. E foi a donde tiña que presentarse e fixo o servicio militar en Lugo. Un servicio militar estupendo,
Xa estaba casado e todo, pero todo moi ben. E despois, Cando a sorda o descubreu, cando descubreu a sorda, como ti agora, que me olvidaba. saltache. Nós tiñamos unha señora na Silva que naceu, na Silva era xorda. Como ti agora, mamá. Era pescadora, iba a muelle e cunha pateliña traía o pescado para que non carregaba. E non nos traía ela sempre o pescadiño. E resulta que era unha muller de... Ali na Silva entrábamos na porta nada. Abría a porta quedaba aberta. Abría, entraba, deixaba o pescado na cociña e marchaba. E ese día entrou. Meu irmán Fernando baixaba do Fallao a tomar o sol na habitación de meus pais, que estaba mesmo de frente onde está a escola, aquela ventana. El tomaba ali o soliño, bueno, e cando viña calquera, escapaba, porque esta habitación é escaleiras. Pero ese día o pobre debía estar tan entretenido que se escapou. Pero a xorda o veu, pero non sabía quen era. Un home! Entrou a xorda, meu irmán escapou polas escaleras, o veu de espalda, un ladrón, veu toda a Silva no calexón da porta, toda a Silva, non quedou nadie. Unha que lle chamaban a Jarabuxa, señora Carmen, dicían que era unha lareteira, polo carallo lareteira calou, tiña verás. Dicía, como esta muller non hai que ter confianza, bueno, se fala é todo chiva. Pero a meu irmán subeu arriba, ela, porque se dou conta que algo había, non? E subeu. E meu irmán, con un bastón que había arriba así na man, lle dixo, que pasa? Ai, Fernandinho, non pasa nada. Aquí non pasa nada, baixou as escaleras e dice, ala, carallo, ala, face a comida, todos a facer a comida, veña, aquí non pasa nada, que o viño de arriba do Fallao era o can. Era o can, e me saleu o can e me fixo frente. Carallo, ala, tá. Nunca se supo unha palabra de que mi hermano Fernando, e aquela noite a xorda quitou o meu irmán dali, dice, por medo a caja chivetazo, porque xa facía máis un ano que non nos perseguían a casa, porque nós, todos os días de madrugada, ou falange ou guardia civil nos perseguían a casa. Nos facía levantar da cama, e con unha linterna que che metía un medo tremendo, che cacheaban a casa todos os días, ás 3 da mañá, horrible. Te quedabas asustada, que, bueno. E a xorda veu e dixo, mira, eu descubrí a Fernando e eu levo para a miña casa. Vivía sola, unha muller xorda, viuda, tiña o fillo, era jefazo da fábrica de armas daqui da Coruña. E Estrella, que era a muller, era de Monelos, pero falangista. E Estrella de vez en cando iba xuntando, ahora que vivían cerca, unha na Prazuela e outra arriba indo para Cáncer. Sogra. E un día chegou, e meu irmán se escondía nunha alcova que había ao lado da cociña. Pero había 2 platos na mesa de cena. E lle dice, e quen estuvo aquí? Lle dixo a sogra. Nada, ti tes un mozo. Bueno, marchou, chegou, e lle dixo ao fillo, pero meu irmán xa volara. Sabía que o outro era da fábrica de armas jefazo, que ela era falangista, e dixo, oi, aquí me marcho, eu agora xa. Era, oi, Fernando, volveu para a casa nosa. E chegou e dixo, miña nai, volveu para que tal que pasou isto. E foron os 2 á casa, a ver se a nai tiña un mozo. E cando tempo estivo escondido o teu irmán? Nada, non encontraron Mamá. a nadie. Canto tempo estuvo escondido o teu irmán? Pregunta esta nena. Canto tempo Estuvo escondido Fernando. Escondido? Sí. Hai casi 2 anos, hasta que veu o indulto de Franco.